Ola, amigas e amigos, somos María e Carlos, da compañía de teatro Migallas Teatro, e queremos agradecerlle ao Consello da Cultura Galega que nos convidase a participar nestas xornadas dentro da sesión Lecer en Galego, espazo de transmisión. En Migallas Teatro, ademais de realizar montaxes para representar polo mundo adiante, levamos a cabo varios programas de formación, tanto para adultos como para a mocidade ou a infancia. Hoxe imos vos falar sobre A Procura do Tesouro. A Procura do Tesouro é un programa de formación artística dirixido a rapaces e rapazas de entre 4 e 18 anos, que se desenvolve mediante varios obradoiros ao longo de todo o curso escolar. Foi creado no ano 1998 e realizouse de xeito ininterrompido ata o ano 2020 no Pazo da Cultura de Pontevedra, baixo a organización da Concellería de Cultura deste concello. Durante estes 22 anos, máis de 3.000 nenos e nenas pasaron por estes talleres. Esta actividade, que comezou cun grupo de 15 nenas e nenos, tivo que ir ampliándose ano tras ano ata ofertar cada curso 190 plazas, que sempre quedan cubertas na súa totalidade, con longas listaxes de espera. As rapazas e rapaces distribúense segundo as idades en 7 grupos que poden ir desde os 15 integrantes nos grupos dos máis vellos, de 15 a 18 anos, ata os 50 integrantes nos grupos dos máis novos, de 4 a 7 anos. Cada obradoiro desenvólvese durante 22 sesións de hora e media, a razón dunha por semana, onde a cativada atopa un espazo lúdico de socialización en galego. A finalidade desta actividade é contribuir á formación integral dos nenos e das nenas no seu sentido máis amplo, independentemente de que nun futuro podan dedicarse profesionalmente á expresión artística en calquera dos seus campos. Entre os seus obxectivos, alén dos relacionados co fomento das capacidades creativas dos participantes mediante o xogo dramático e a expresión plástica e musical, ocupan un lugar importante os encamiñados a favorecer a fluidez na expresión oral e escrita en galego. Tras todos estes anos, podemos testemuñar que coas actividades de A Procura do Tesouro, moitas nenas e nenos que ao comenzar a participar nelas non eran quen de falar en galego, foronche adquirindo unha gran soltura á hora de se expresar de forma espontánea na nosa lingua. Compre salientar neste punto o método utilizado na elaboración das montaxes teatrais, que se basea na creación de escenas improvisadas polos propios rapaces e rapazas, sobre cuestións moi próximas a eles, onde non teñen que chapar texto ningún, no? Eso de chapar, en migallas, nunca se fai. Isto favorece enormemente a espontaneidade na expresión oral en galego. Neste sentido, xa é algo habitual que ao asistir como público ás representacións teatrais que se realizan ao final do curso, moitas nais e moitos pais que veñen con eles, pois quedan abraiados cando ven a naturalidade cos que se expresan os seus propios fillos e fillas en galego. Porque se cadra nunca escoitaron falar esta lingua na casa ou tampouco na escola, incluso. E non sabían ni que falaban en galego os seus fillos, así que... E, ademais, tamén podemos deixar constancia de que numerosos nenos e nenas que proceden de outras comunidades autónomas ou incluso de fora do Estado español non tiveron problema ningún a hora de integrarse nos grupos, falando todos e todas en galego, e foron desenvolvéndose sen problema ningún. É que a situación sociolingüística actual na zona de Pontevedra é tal que tamén é frecuente escoitar pais e nais dicir que, entre outras razóns, mandan os seus fillos e as súas fillas á procura do tesouro porque aprenden a desenvolverse en galego. É a única maneira que teñen de practicar a nosa lingua. Nos grupos dos máis novos, a partir das probas que pon o pirata de Escarapote para poder atopar o seu tesouro, cada obradoiro xira ao redor dun artista e nel combínase o coñecemento da súa vida, a obra, coa expresión artística das rapazas e rapaces participantes. Esta expresión está baseada no xogo creativo a partir dos coñecementos transmitidos e desenvólvese con múltiples técnicas e formatos. Algúnas das artistas traballadas durante os últimos anos son Menchu Lamas, Julia Minguillón, Sonia Deloné, Maruja Mayo, Laseiro, Yayoi Kusama, Castelao, Álex Vázquez, Amelia Palacios, Colmeiro, Frida Kahlo, Botticelli, Miguel Anxo Buonarroti, Goya, Velázquez... Dentro dos contidos traballados cos máis pequenos destaca a aprendizaxe activa e o gozo do noso folclore infantil poético, cancións, ditos, xogos populares,
os xogos tradicionais galegos. Tamén aprenden cancións galegas, tanto tradicionais como de grupos actuais, con ritmos e sons contemporáneos. Foméntase o hábito da lectura como gozo, en especial de libros en galego, e familiarízanse as nenas e os nenos coa escoita de contos, a súa participación nas sesións dos contacontos. En canto aos obradoiros para nenos e nenas maiores de 8 anos, pois aquí traballase máis a expresión dramática, pois cada grupo crea unha montaxe teatral a partir da vida e a obra de algún artista ou na que se tratan temas moi próximos á rapazada, a escola, as relacións familiares, a igualdade, o medio ambiente, a televisión. Nos últimos anos chegaron a realizarse ata 5 montaxes diferentes por curso, que se representan durante o mes de maio e de xuño no Teatro Principal de Pontevedra cunha grande asistencia de público. Ademais de traballar a partir da improvisación dun xeito cooperativo, tal como temos comentado, todos os rapaces e rapazas fan todo tipo de personaxes, con independencia do seu xénero, o que favorece a ruptura de roles asignados a cada sexo. Neste senso, cabe destacar obras como Todos somos diferentes, sobre a igualdade e o respecto á diferenza. Outras pezas creadas foron A primavera da aldea, sobre a situación das escolas das zonas rurais e a inmigración, Misterio na escola, sobre situacións cotiás no colexio, Os trasnos de Pitocairo, sobre a reciclase e os problemas ambientais, ou Moita televisión, sobre a influencia da televisión. Tamén recorremos ao xogo do teatro para aprender historia dunha forma divertida, como na montaxe chamada Os Reis Caóticos, sobre a época do Renacemento español, ou O pano da aboa, sobre a historia de Galicia no século XX. En canto ás montaxes baseadas na vida e a obra de artistas, podemos salientar Paseando con Goya, Xogando con Miguel Anxo Buonarroti, As novas meninas, Improvisando con Maruja Mallo ou Pegadas de Castelao. Cos grupos de 15 a 18 anos tamén se teñen realizado varias montaxes de vídeo, como as en Sombreiro, sobre as mulleres intelectuais e artistas da Segunda República, sobre a Sonia Delaunay ou sobre Castelao, en colaboración co Museo de Pontevedra. Estes vídeos e as montaxes relativas ás actividades plásticas pódense ver na canle de YouTube de Migalles Teatro. Como recordo e compendio das actividades, elabórase unha camiseta relativa aos artistas traballados durante o curso, que xa comezarán a lucir as nenas, nenos e familiares durante a festa final, pois ao rematar cada curso celébrase unha xornada de xogos populares con material de reciclase onde participan todas as familias, con merenda de froitas e biscoitos incluída. En esta xornada atópase por fin o tesouro do pirata Escarapote, que sempre ven cheo de contos e de outras sorpresiñas. Que tal? Como estás? Eu vou con meus amigos a xogar e ti queres vir? Verás que divertido imos pasar.
Faremos papaventos de papel, castelos con carozos e cartós, carriños de madeira pra correr, chifrotes e foguetes a montón. Pum, pum! Que tal? Como estás? Eu vou cos meus amigos a xogar e ti queres vir? Verás que divertido imos pasar. Saltamos o peletre con un pé, bailamos la buxaina sen parar, guindamos la billarda nin se ve, tentamos coas bolas facer guá, guá, guá. Que tal? Como estás? Eu vou cos meus amigos a xogar e ti queres vir? Verás que divertido imos pasar. A corda e a goma pra brincar, os marros e a pilla pra... Para rematar, lévase a cabo no recinto feiral de Pontevedra unha exposición cos centos de traballos que foron realizando as nenas e nenos ao longo do ano. A modo de conclusión, e baseándonos nestes 22 anos de experiencia, dende Migallas Teatro podemos afirmar que actividades como a procura do tesoro son fundamentais para a formación integral das nenas e nenos, así como para o reforzo e aprendizaxe da lingua galega. É unha forma idónea de favorecer entre a rapazada espazos de socialización en galego, o tempo que se forman como persoas, adquiren coñecementos dun xeito lúdico e desenvolven a súa creatividade artística. Daquela, consideramos que naqueles concellos onde xa se levan a cabo experiencias deste tipo, débeselles dar continuidade, e nos que aínda non se realizan, propoñemos que se poñan en funcionamento. Moitas grazas pola vosa atención e... Aburiño!